Ola a todos, ou todas e todos, ou todes, ou todo. Cada vez temos máis preocupación por facer a lingua un pouco máis inclusiva. E por iso en galego e en moitos outros idiomas están a aparecer novas formas como a linguaxe non binaria, propostas como o todes, que xa escuitastes, ou pronomes neutros como o elu, mas é que ás veces há ocasións onde queremos ser inclusives e se cadra non podemos empregar estas formas. Entón este vídeo vai un pouco nesa liña. Que podemos facer cando queremos neutralizar a nosa linguaxe ou falar dun xeito máis inclusivo sen caer en novas formas como pode ser o neutro coa terminación en e. Mas antes de nada, eu son Neumático, no meu canal falamos sobre todo de literatura galega e de diversos temas, mas sempre arredor da literatura en galego ou galega. E se aínda non te suscribeche ao meu canal, que aínda estás a tempo de facelo, só é un clic na caixiña da descripción e a min axúdame moitísimo. Antes de comezar con esta explicación de como podemos neutralizar a nosa linguaxe dun xeito máis tradicional, quería explicarvos para que nos pode servir todo isto. E que falar sen empregar ningún xénero pode servirnos, por exemplo, para falar de persoas ou con persoas das que non sabemos con que xénero prefiren ser tratadas. Porque, por exemplo, cando coñecemos a alguén, aínda que se cadra nun primeiro momento a unha persoa en concreto nos sae tratala en feminino, pode que esa persoa non se identifique co xénero feminino e que acabemos facendo unha situación un pouco incómoda. Entón, neutralizar a nosa linguaxe pode levar a evitar malentendidos e tamén evitar facerlle pasar mal a alguén. Por outro lado, como comentaba no vídeo de como facer cando alguén sae do armario trans contigo, que se non o vistes deixo unha ligazón por aquí, aínda que coñezamos como unha persoa quer ser tratada en masculino, en feminino, en neutro, se cadra o resto de persoas coas que estamos aínda non coñece ese xeito de tratar a esa persoa. Quero dicer, se cadra unha persoa saíu do armario connosco como unha persoa trans, mas a súa nai ou o seu pai non o sabe, ou algún círculo de amizades non o sabe. Neses casos, mellor que desvelar a súa identidade, sacar a esa persoa do armario sen o seu consentimento, podemos empregar unha linguaxe máis neutra para non referirnos a ela con ningún xénero. Todas estas estrategias tamén poden servir para nós mesmos se somos unha persoa trans que aínda non saiu do armario. Por outro lado, isto tamén nos pode servir para neutralizar as comunicacións en espazos que non sabemos se son seguros, en ámbitos en que non sabemos se podemos empregar formas non binarias, formas como as terminacións en e, sen que nos xulguen ou sen meternos nun problema. É dicer, para sermos máis inclusives sen nos pôr en risco de ataques de persoas menos tolerantes. Por último, tamén nos pode servir, por exemplo, para xogar un pouco e cuestionar os roles en diferentes actividades ou para xogar coas expectativas. Polo xeral na nosa lingua xa contamos con algunhas guías para a linguaxe inclusiva que tratan de escapar de formas como o masculino xenérico en as que nos podemos apoiar sempre que non se nos ocorran versións sen xénero. Aínda que eu non estexa 100% de acordo en todas as formas propostas por estas guías ou en todos os puntos que estas tratan, deixarei algunha na caixiña da descripción, por se tedes que recorrer a elas nun momento puntual en que non se vos ocorra unha forma neutra con todo o que vou comentar. Dito isto, quero comezar cos meus consellos para neutralizar cando estamos falando dunha persoa en concreto. Máis tarde falarei de cando falamos de varias ao mesmo tempo. Unha das nosas maiores alianzas neste caso van ser os adxetivos que xa existen no galego que son neutros. E estes non son escasos. Eu deixo aquí unha listaxe un pouco pequena que vos podedes ir ampliando no voso día a día. Por exemplo, se cadra no canto de falar de alguén distinto ou alguén distinta, podemos falar de alguén diferente. E xa é algo neutro e non é nada novo. Entre todos estes adxetivos xa neutros acabados en e, ou hai algún polo medio que non acaba en e, mas si na súa grande maioría, temos que ter en conta a grande listaxe de adxetivos en galego acabados en bel. Amável, agradável, estável, responsável. Se buscades nun dicionario como podería ser o Estraviz na pesquisa avanzada palabras acabadas en bel, veredes que a listaxe é bastante grande e todas estas palabras realmente non teñen un xénero. Ela é amável, el é amável, elu é amável. Cando nos custa topar unha destas opcións, se non podemos recorrer a unha destas guías que podedes buscar pola internet, tamén podemos recorrer a algún dicionario de sinónimos. Nestes dicionarios de sinónimos se cadra algunha das palabras propostas como sinónimas para a palabra que nos buscamos é neutra. Mas, alén dos adxetivos, tamén existen outras palabras que a min me son moi útiles que realmente non dependen do xénero gramatical que empregue unha persoa. Precisamente persoa é unha destas palabras, mas tamén temos quen, alguén, víctima, crianza, amizade, familiar, parente. Así como nos adxetivos tiñamos a categoría especial de adxetivos acabados en bel, que eran unha das nosas grandes alianzas, en canto as palabras como din, tamén podemos destacar as palabras acabadas en ia. Palabras como presidencia ou algunhas que veremos máis adiante, sobre todo
todo relacionadas con palabras que serven para referirse de xeito neutro a conxuntos de varias persoas. Outros xeitos de neutralizar dos que eu gosto son dando un pouco unha volta á frase. É dicer, por exemplo, no canto de empregar un adxetivo, empregar a forma que máis verbo. Un rapaz agarimoso, unha persoa que gosta do agarimo. Un rapaz seguro, alguén que ten seguridade. E se non funciona esta forma de que máis verbo, tamén temos a forma de con máis sustantivo. En vez de un rapaz cualificado, podemos dicer alguén con cualificación. E aparte das formas que máis verbo, con máis sustantivo, podemos simplemente empregar verbos. En vez de dicerlle alguén benvido ou benvida, podemos dicerlle que lle damos a benvida. E se xa son todas estas bastantes formas de neutralizar, en galego temos a sorte de poder contar coa posibilidade de omitir o suxeito, ou incluso se nos poñemos técnicas de facer unha oración pasiva onde o suxeito non sexa a persoa. Para ver todo isto dun xeito máis claro e con menos palabras raras, en vez de dicer o usuario pagará a débeda, podemos dicer co xeito da pasiva que a débeda deberá ser paga. En canto á opción de omitir o suxeito, podemos, en vez de dicer el deberá pagar a débeda, simplemente deberá pagar a débeda. Enténdese igualmente, non empregamos unha palabra como é el que ten un determinado xénero gramatical. Outra estratagema para falar dunha persoa sen dicer directamente o xénero gramatical é directamente empregar o seu nome en vez do pronome, inda que isto tamén é un pouco como omitir o pronome. Existen moitas formas en xeral, tamén podemos dicer lembre pagar a débeda, mas mellor vamos pasar a algúns xeitos de neutralizar cando falamos dun grupo de varias persoas, porque este vídeo non pretende ser nada excesivamente exhaustivo, senón simplemente darvos unhas ferramentas e sobre todo mostrarvos que falar dun xeito máis inclusivo é posível aínda que non queramos empregar pronomes neutros. Cando falamos de grupos de varias persoas podemos aplicar todo o que acabamos de ver, mas é que aínda existen novas estrategias que podemos aplicar, e que na nosa lingua tamén existen moitos sustantivos colectivos que non implican un xénero. Se antes tiñamos a persoa, aquí temos o persoal sanitario, o persoal contratado, o persoal da limpeza. E para que vos sexa máis fácil pensar nalgúnha palabra neutra para as vosas ocasións concretas, deciden dividir estes sustantivos colectivos polas terminazóns que acostuman a ter, tamén para que podades buscalos no dicionario. En xeral, en galego topamos, por exemplo, moitos sustantivos colectivos acabados en ado, e xa vos soarán: alumnado, profesorado, estudantado, funcionariado, eleitorado, e alén de ado temos tamén ADE, mocidade, humanidade, entidade, comunidade. Os alumnos e as alumnas non acaba de incluir a todo o mundo, podemos dicer o alumnado, os profesores e as profesoras, o profesorado. E o mesmo con ADE, os mozos e as mozas, a mocidade, os humanos, as humanas, a humanidade. Outras terminazóns que nos poden ser moi útiles son as terminazóns en ía novamente e en zón. En ía como en cidadanía, abogacía, presidencia, infancia, minoría, maioría, e en zón como en direzón ou administrazón. Os cidadáns non, mellor a cidadanía. Case todos mellor a maioría. En vez dos directores podemos dicer a direzón, e o mesmo con os administradores, a administrazón. Aquí tamén fixen un pouco un recompilatorio de palabras que eu emprego constantemente para neutralizar. E aquí temos, por exemplo, cultura, sociedade, pobo, viciñanza. En vez de os galegos e as galegas, a cultura galega, a sociedade galega. En vez de os viciños, as viciñas, a viciñanza. E hai unha que no noso idioma é bastante versátil, que é xente. En vez de dicer todos, podes dicer toda a xente ou simplemente a xente. Por exemplo, todos os que estades aquí, mellor toda a xente que estades aquí, ou todo o mundo que estades aquí. Tamén se vos estades a dirixir a un auditorio, en vez de señoras e señores, podedes dicer público ou aprezado público se vos fica moi curto. Xa vos digo que se non se vos ocorren formas, podedes ir aos recursos de guías de linguaxe inclusiva en galego que existen na rede, e que simplemente abrindo o voso computador e presionando Ctrl, Shift e G podedes buscar concretamente a palabra da que precisades unha forma neutra, porque moitas veces poderedes topar ali directamente algún exemplo de neutralización. Dito todo isto, e tamén para mostrar que este xeito de neutralización é posible e non é tan difícil, non podía falar desta temática sen recomendarvos que leades este libro de Eli Ríos. Chámase The X, ou pronunciarías en galego The X, e recomendo precisamente neste vídeo porque ao longo de toda a novela existen dúas persoas que son protagonistas que a autora non define nunca nen en
canto ao xénero nen en canto ao sexo. Se queredes saber o que é o xénero, o que é o sexo e que diferenzas há entre estes dous conceptos, tendes por aquí un vídeo que fixen no meu canal. Estas dúas persoas, Andre e Morgan, non son tratadas ao longo da novela con ningún xénero gramatical, precisamente empregando moitas destas estrategias que levamos comentadas ao longo do vídeo. Os seus nomes, Andre e Morgan, tamén son tradicionalmente moi neutros. En canto ao sexo, tamén me parece moi importante reivindicar como non se lles adxudica ningún sexo biolóxico, porque é un libro que contén varias escenas sexuais con moito erotismo e en ningún momento se concreta o aparello reproductor ou o sexo en xeral nen de Andre nen de Morgan. A propia autora reivindica con isto que o xénero ou o sexo das persoas non importa, así como a súa orientazón, e fai un exercicio moi interesante que pode ser levado, por exemplo, ás aulas para desmontar un pouco os prexuizos que temos toda a xente na cabeza sobre como imaginamos a estas dúas personaxes con algún xénero, incluso cando a autora non lles atribuiu ningún, porque por desgraza se non sabemos este detalle se cadra mesmo nen reparamos. Mas alén diso, The Ex tamén me semella un libro super interesante porque, en palabras da propia autora, é un pouco un libro que reflicte o que acontece cando a ambizón supera a humanidade. É un libro que podería ser nomeado máis ou menos ou de ficción científica ou se cadra chegándose un pouco ao terror, como caracteriza a moitos dos libros da editora Urco, que basicamente é un libro de ficción científica para reflexionar un pouco sobre a nosa realidade actual. É un libro en que aparece unha epidemia, sen querer facer moito spoiler, e que nos sitúa nas badaladas do paso de ano do 2029 ao 2030. É dicer, nun futuro moi próximo que podería ser un futuro real. E precisamente a través disto a autora reflexiona un pouco sobre o capitalismo e sobre como esta nova forma de vida, nova estrutura social está acabando con outros xeitos de ver o mundo, co rural, e para iso precisamente ambienta a novela na Galiza, en lugares que son reais. Lugares como a Horta do Cura, que conserva o seu topónimo real e que xa na capa fican ben definidos, pois, como vemos, esta capa é a cidade da Coruña, zona en que xa case non quedan partes rurais. Se aínda non vos din a suficiente gana para lerdes este libro, tamén hai de dicervos que é un libro que foxe moito da figura de heroíne, é dicer, dunha persoa que ten que rescatar a todo o mundo, que salvar a todo o mundo. Sí que aparece a figura de anti-heroíne, mas tenta fuxir desas narrativas máis convencionais. E alén de todo iso, eu penso que é un libro moi rápido, accesível para público juvenil e que é moi entretido de ler. Ben, pois o vídeo de hoxe chegaría até aquí, mas se realmente vos interesa podería elaborar algún vídeo no futuro falando de como neutralizar a nosa linguaxe con formas como a linguaxe non binaria. Pola miña parte xa non resta moito que dicir, así que lembro vos o de sempre. Podedes suscribirvos ao meu canal, que é gratis e cada vez estamos medrando máis, e faime moitísima ilusión poder continuar a falar convosco cada 2 semanas. Se non queredes ir ata a caixiña da descrición, onde tamén fican algunhas ligazóns ás cousas das que falei e as miñas redes, deixo directamente por aquí un circuliño para que vos suscribades e algún outro vídeo que pode ser do voso interese para que fiquedes un anaquiño máis comigo no canal. Até a próxima!